A Garda Civil de Boiro detivo a 5 persoas, 4 homes e unha muller como presuntos autores dun delito contra a saúde pública, outro de branqueo de capitais e un terceiro de pertenza a grupo criminal. A operación Zaguanes, que permitiu desmantelar 2 puntos de venda de droga, iniciouse no verán de 2025, ante o incremento de roubos en comercios e furtos no interior de vehículos, dos que se subtraía calquera tipo de efectos. A detención dunha das autoras destes feitos permitiu avanzar nas pescudas, ao comprobar que a muller se desplazaba ata un domicilio para adquirir sustancias estupefacientes que posteriormente distribuía na súa propia vivenda. Unha vez constatada a presunta realización de actividades ilícitas en ambos os dous inmobles, a Garda Civil procedeu ao seu rexistro, no que se incautaron de diversas cantidades de droga, 6.300 euros en moeda fraccionada, útiles para o manexo e distribución das sustancias e numerosos enseres procedentes de diversos ilícitos. Estes efectos, xunto cos 5 detidos, foron postos a disposición do xulgado de instrucción número 2 de Ribeira, que decretou o ingreso en prisión do líder deste grupo criminal.